A andaina solidaria Gealsa Barbantia Roda, celebrada onte domingo en Boiro, resultou todo un éxito. Nesta terceira edición participaron preto dun millar de persoas. A causa ben o merecía, pois todo o recadado na proba irá parar á Fundación Stop Leucemia para a investigación e loita contra o cancro hematolóxico. Dende primeiras horas da mañá os participantes foronse concentrando nas inmediacións da Praza de Galicia. Dende ali iniciouse posteriormente un percorrido de dificultade moderada, duns 12 kilómetros, por diferentes espazos da localidade, ata chegar de novo ao punto de partida. Dende a organización destacaron o bo ambiente vivido ao longo da toda a proba, converténdose nunha gran marcha laranxa, cor da camiseta da edición deste ano. Nuns días farase reconto do recadado na proba e farase entrega do cheque á Fundación Stop Leucemia. Ademais de Gealsa, a proba contou tamén co patrocinio de numerosas empresas locais que sumaron esforzos para esta boa causa, como é o caso da farmacia Cima de Vila, a confitería Belén, Triñanes Vestuario Laboral, a clínica dental Rebeca Ozores ou o propio Grupo Chicolino.